o prato saudable de Harvard, que xa faláramos del no anterior vídeo, que é unha mini guía para podernos alimentar mellor. Quero recalcar que alimentarse ben e ter unha vida saudable, unha alimentación saudable, non é para estar máis delgados, senón é para non ter problemas de saúde, para atoparnos mellor, con máis vitalidade, para non ter colesterol, para previr a hipertensión, os problemas intestinais, a diabetes. Na sociedade actual na que todo é fachada, pois ás veces só nos fixamos no físico, pero o noso organismo ten que estar nas condicións idóneas para ter unha boa vida. E con isto, vou deixar aquí a imaxe do prato saudable. Como veredes, a mitad do prato está dedicado a froitas e verduras. Temos que comer variado, temos que comer de moitas cores, temos que educar o noso paladar para que nos volvan a gustar. Estamos acostumados a alimentos ultraprocesados con sabores moi rechamantes, e logo, ao acostumarnos a eso, as verduras, pois deixan de ter a gracia que realmente teñen. Por que comer tantas verduras? Porque teñen unha baixa densidade enerxética, porque visualmente son saciantes e pola súa masticación tamén nos provocan esta sensación, alimentan a nosa microbiota intestinal e regulan as deposicións, como xa sabe todo o mundo, e teñen antioxidantes cunha función antiinflamatoria. Este plato tamén reserva un cuarto para cereais, pero en particular para cereais integrais. Non estamos acostumados a eles, faisenos un sabor moito máis forte. Eu recomendo vos que busquedes cereais semi-integrais para irnos acostumbrando cara á finalidade de comer todos os cereais integrais. Con isto digo a fariña, pois o pan, o arroz. Outro cuarto do plato está reservado para proteínas: peixe, carne, ovo e legumes. E quero facer fincapé nas legumes porque é o gran olvidado, polo menos para a miña xeración. E agora que chega o verán, como podemos comer as legumes? Pois en hummus, tanto típico de garbanzo como de faba ou de lentella, en hamburguesas feitas ao forno, se evitemos un pouco os fritos tamén, xa que o problema que temos cas legumes que ás veces non as visualizamos de outra maneira que non sexa nun plato con culler. Fai fincapé no tema de que a nosa principal bebida ten que ser a auga, temos que eliminar as bebidas azucaradas que non nos aportan nada nutricionalmente, as infusións que sexan sen azucre. Logo, o tema dos lácteos, que sexan como máximo 2 lácteos ao día. Estamos moi acostumbrados a consumir gran cantidade de lácteos e temos que rebaixar un pouco esa cantidade. As grasas que sexan saudables, como o aceite de oliva. E por último, sinalar que esta guía alimentaria lémbranos que temos que realizar actividade todos os días, que temos que estar en movimento.